recortazo de hasta un 91%. Es lo que están sufriendo los centros de referencia, los buques insignia de la ciencia, los del CSIC. Recortes en investigación. Países que ahora mismo, en época de crisis, como Alemania, por ejemplo, siguen aumentando su inversión en ciencia. Si quieren continuar la investigación, quizás me tengan que ir al extranjero, que serán el pilar de otros países, pese a haber sido formados en España. Sin investigación, no hay futuro. A I+D+I é importante porque é fonte de crecemento e de desenvolvemento económico. Cando pensamos en I+D+I, pois estamos pensando en investigación que pode ser básica ou aplicada no desenvolvemento da mesma e na consecución dunha innovación. Ás veces acontece que parte das investigacións pois non se transforman nunha innovación, o cal non quere dicir que deixen de ter importancia. Cando pensamos no significado económico da palabra innovación, neste caso pois estamos pensando nunha invención que ten traslado ao mercado. Bueno, pois en contextos como o actual, crecentemente competitivos, a importancia da innovación é fundamental para ese crecemento e ese desenvolvemento económico, neste caso, pois dos territorios como Galicia. E tendo en conta tamén que as innovacións, máis alá do ámbito da tecnoloxía, pois poden tamén producirse noutros ámbitos, tamén hai innovacións sociais, hai innovacións educativas, sanitarias, etc. Entón, todo isto pois, é o que fai un pouco que sexa importante a I+D+I en Galicia e fixar un pouco a atención no que está acontecendo aquí. No caso de Galicia, temos que ter en conta que nos atopamos pois, nun territorio con un certo atraso tecnolóxico dentro do ámbito da Unión Europea. A Unión Europea emprega un sistema de calificación das rexións, dos territorios, que se chama o Regional Innovation Scoreboard. E neste caso, pois, fai unha clasificación dos distintos territorios en 4 grupos. Serían as rexións líderes de innovación, as rexións seguidoras das líderes, rexións moderadamente innovadoras e rexións con innovación modesta. Pois ben, dentro da Unión Europea, os países que ocupan o centro de Europa e o norte son os países que se amosan como máis innovadores. E, sin embargo, os países do sur de Europa e os países do leste de Europa son os que acumulan os territorios con innovación modesta ou moderada. No caso de España, pois temos territorios como Extremadura, que se califican como innovadores moderados, e territorios como o País Vasco, que teñen posicións moito mellores. Galicia está encadrada dentro do terceiro nivel. Iso que supón? Pois supón que nese mercado crecentemente competitivo hai rexións, hai territorios en Europa que están avanzando en tecnoloxía de maneira pois máis rápida que o noso. Iso pois fai que non se poida producir un fenómeno de catch-up, de achegamento ao líder. Desa maneira, pois a distancia entre os territorios líderes e os territorios de innovadores modestos ou moderados vaise facendo cada vez maior. Iso fai que as posibilidades de competir nos mercados pois sexan tamén menores. A crise económica afectou ao sistema de I+D+I en Galicia pois de distintas maneiras. No período que vai desde 1997 a 2007 pois vivimos un período de certa expansión económica. Nese caso, pois, o que se conseguiu en Galicia foi comezar a vertebrar un sistema de I+D+I. Unha época que, coincidindo con esa bonanza, se crearon distintos mecanismos que permitían axudar ao desenvolvemento da innovación. Por exemplo, foi unha época na que se crearon distintos centros tecnolóxicos. Posteriormente, tivemos unha etapa a partir de 2007-2008 que comeza a recesión, comeza a crise económica. En que medida afectou isto a nivel cifras? Para que nos fagamos unha idea, durante o período 97 a 2007, dicíamos que estaban crecendo, aumentando o investimento en I+D respecto ao PIB, de tal maneira que
Ata o ano 2008 conseguimos chegar a unha cifra dun 1% do investimento en I+D respecto ao PIB. Isto, se o comparamos con cos territorios máis innovadores europeos, é unha cifra moi modesta, non? Pensemos que países como Suecia, Finlandia, a porcentaxe de PIB que destinan a I+D é aproximadamente do 3%. Non? No caso do País Vasco, pois supera o 2%. Non? Bueno, pois en Galicia conseguimos chegar ata 1% en 2008. Pois como efecto da crise, a cantidade de recursos que fomos destinando a I+D nos sucesivos anos foi diminuindo. Pois isto reforza máis aínda esa perda de competitividade de Galicia respecto ao resto de territorios. O que produciu foi que non se pudesen facer as reformas necesarias no sistema galego de innovación, de tal maneira que a problemática de absorción de recursos de I+D+I que xa existe e que teñen os territorios de innovación máis modesta ou moderada se vise incrementada. Que produciu isto? Pois isto produciu, entre outras cousas, que o número de empresas innovadoras en Galicia se reducise a menos da metade. Pasamos de máis de 2.000 empresas innovadoras a menos de 1.000 empresas innovadoras durante a crise. Produciuse tamén que o número de patentes e o número de modelos de utilidade que se producían descendeu tamén respecto a eses niveis en 6-7 anos antes. Incluso outros ámbitos como o emprego en I+D+I tamén se viu afectado, especialmente o emprego en I+D+I nas administracións públicas. Entón vemos que hai unha serie de consecuencias desa crise económica e das decisións que se foron tomando que tamén afectaron ao noso sistema de innovación. Entón, iso é un lastre tamén para o futuro, non? Porque, bueno, non só hai ese problema de non atender as necesidades do sistema de I+D+I no presente, sino que tamén produce ineficiencias de cara ao futuro, non?